Esto é como un álbum de fotos antiguamente e agora o noso álbum de fotos pois é digital. Obviamente pois non nos enseño nin na bañeira, nin desnudiños, nin o millor unha imagen onde estén chorando. Ao final pois forman parte da miña vida, pois como o meu traballo, os meus hobbies, o que como, onde viaxo, pois os meus fillos están nas miñas redes, sí. Eu creo que aí non se deberían de meter. Unha imaxen sana dun cumpleanos todos soplando as velas, entendo que o goberno aí non debería de decir se si ou se non publicas eso. Pois ela é Ana, é de Celanova, ela pois sube contido ás redes sociais e moito dese contido no que aparecen os seus fillos, Bosco e Beltrán. Esta nai defende, como xa ben vedes, que os menores de idade saian nas redes sociais. E isto o que quere dicir é que está a favor do sharenting. Teño que lelo porque eu ata o día de hoxe descoñecía este termo. Eu tamén, eu non tiña nin idea tampouco. Sharenting. Entón necesitamos que Yaiza nos explique, Yaiza, explícanos que é o sharenting, en que consiste. Pois, Rocío, ibas moi ben encaminhada para non coñecelo. O sharenting non deixa de ser pois expoñer información dos fillos pequenos en liña sen o seu consentimento, vamos, sen pedirles ese permiso, por dicilo de alguna maneira. Por exemplo, subir unha foto deles ás redes sociais, escribir un textiño ou incluso tamén compartir un vídeo por WhatsApp. Por poñer un exemplo práctico, imaginade un neno de 12 anos que vai da mao ca súa aboa, nos sacamos unha foto e subímola ás redes sociais. A nós podenos parecer pois completamente irrelevante, inocuo, anecdótico, pero ese neno podese avergonzar moito desa foto porque son idades moi sensibles. Ou esta situación que vemos aquí abaixo, mirade, cantas veces os máis pequechos, pois nunha situación así divertida, sacámoslle unha foto e subímola ás redes sociais. Por pequeniños que señan, pois pode ser que esa foto chegue aos seus compañeiros de clase e acaben por facerlles burla. Ao final non deixa de ser unha vulneración dos seus dereitos á intimidade e á propia imaxe. É moito ollo porque nos Estados Unidos xa houbo algún caso en que fillos e fillas de influencers, unha vez cumplida a maioría de idade, demandaron aos seus pais por expoñer a súa infancia públicamente. E non me extraña nada. Hai que andar con ollo. Non me extraña nada, porque hai cousas que é mellor que queden na casa. De feito, aquí, o noso goberno aquí en España está plantexando regular esta práctica. E non só que quixemos facer aquí na Hora Galega é visitar a Antonio Rial, que é psicólogo e experto neste tema, para coñecer a súa opinión ao respecto. Ti compartes fotos dos nenos? No, nada. Creo que os nenos ao final son maiores dentro dunhos anos, entonces non estou a favor de compartir. A mí no me parece mal, siempre dependiendo de lo que expongas. Hai estudos en España que están dicindo que aproximadamente 9 de cada 10 pais e nais temos por costume subir fotos dos nosos fillos ás redes sociais ou compartido a veces nun grupo de WhatsApp familiar. Pero é unha práctica que ten riscos, porque nós non podemos controlar onde vai rematar precisamente esa imaxe. Ni se me ocurre y mi hija lo tiene prohibido además. Por WhatsApp, a grupos de familia, por exemplo, pasades? Bueno, entre mi hija y yo, pero según pasa el tiempo y oyes lo que oyes, pues dices tú, pues qué razón tiene. Prácticas que son absolutamente razonables e deseables que compartamos nun grupo familiar, nun grupo de WhatsApp, os avós, as aboas, efectivamente, pois non ten mal ningún. O problema é cando se converte nun costume que trascende do eido familiar e que remata non sabemos onde. Hai datos do Ministerio do Interior, a memoria precisamente do ano pasado, de que aproximadamente o 70% dos materiais que utilizan os pederastas, a xente que produce material de pornografía infantil, está baseado precisamente en aproveitar todos eses restos de imaxes que nós imos deixando pola contorna digital. É a súa privacidade, a miña filla, cando ela sea maior e sea adulta, pois compartirá o que ela queira. Tenemos 2 hijos y nunca hemos compartido fotos en redes. No sé, a mí siempre me ha dado un poco de pudor. Que chegada a adolescencia, cando os pais comparten e dan un exemplo, entre comillas, non moi bo, o que fai é precisamente promover esa conducta, é dicir, ese uso compartido implica maior probabilidade de que os nosos fillos, fillas, compartan as súas fotos e que se terminen pois desenvolvendo máis vulnerabilidade porque precisan máis o like, a aceptación do outro, o comentario positivo, e iso é un círculo vicioso realmente perigoso en termos de saúde mental. Quizá ellos vean un poco incómodo que otras personas les hayan visto en su ámbito más personal, que al final tú lanzas una foto en un grupo y no sabes cómo va a acabar esa fotografía, pierdes completamente el control.
nós non somos donos plenos da imaxe dos nosos fillos. Hai unha lei superior, remarca precisamente que hai que protexer o interés do menor por enriba de todo. Por tanto, nós non somos quen de subir o que nos dé a gana dos nosos fillos e temos que ser responsables. E hai unha responsabilidade civil subsidiaria que recae sobre os pais. Compartir ou non compartir contido de menores nas redes sociais é algo que preocupa e moito a pais e nais. Hoxe coñecemos a Ana. Ela comparte a diario as súas vivencias cos seus pequenos Beltrán e Bosco. Hola, que tal, Ana? Hola, que tal? Bueno, Ana e Bosco, que tal? Que xa casi o coñecemos porque estamos afeitos a velos nas túas redes sociais. Claro. Eu, ao final, forman parte da miña vida, como o meu traballo, os meus hobbies, o que como, onde viaxo, os meus fillos están nas miñas redes, sí. Eu creo que o meu Instagram é un pouco lifestyle, a vida en sí, un purpurri de todo, de viaxes, de roupa, ahora estou reformando un pisiño, tema de reformas, e os meus fillos, e o meu traballo, un pouco de todo. Un pouco de todo. ¡Alla! O filtro é, se estes nenos dentro de 15 anos ven este contido que eu estou compartindo, daríalle vergonza algo do que ven, sería apto para eles velo. Entonces, obviamente, non nos enseño nin na bañeira, nin desnudiños, nin o millor unha imagen onde estén chorando. Isto é como un álbum de fotos antiguamente e agora o noso álbum de fotos é digital. Hai tamén quen sobe ese tipo de fotos familiares onde aparecen menores, pero lle tapan a cara de algún xeito. Como vestí esa opción? A ver, todo o mundo está no dereito de facer o que eles queren. Se queren expoñer o neno e poñerlle un corazón na cara ou algo así, tamén é respetable, igual que eu se expoño o que non nos colga. Pero eu, por exemplo, se xa se vai tapar o neno, non entendo moito a razón polo que colgalo, non sei, entonces eu son ou todo ou nada. Algúnha vez algún comentario que diga, como usas os teus fillos para ganar diñeiro, non? E eu non o vexo así, eu vexo como se úsase ese entorno familiar dos nenos comendo un helado na playa, é un pouco a miña vida, non? Pensas que debería estar legislado ou pensas que vai ao ámbito estritamente persoal? Eu creo que aí non se deberían de meter. Unha imaxen sana dun cumpleanos todo soplando as velas, entendo que o goberno aí non debería de decir se si ou se non publicas eso. Pensas que chegará no futuro próximo unha conversación cos teus fillos plantexándolles como queren que sexa o seu futuro nas redes con vos? Eu creo que sí, porque a raíz de primaria, cando eles, xa comprenden e dous, tamén xa saben o que lles gusta e o que non lles gusta, eu creo que esa conversación hai que tela. Le digo, se temos que gravar isto, se temos que tal, se eu vexo que queren, genial, pero forzalos, non. E se chegaran a decirme, mami, es que non me gusta que me pongas en redes porque despois en el cole me dicen algo, 100% acabouse. 8:22 minutos, miren agora, mira Rocío, o que a Universidade de Granada pendurou nas súas instalacións. Este cartel, o vicedecanato de prácticas non atende a pais. Todo o alumnado matriculado en prácticas é maior de idade. Resulta que di un catedrático desta universidade, que non é o máis frecuente, pero que sí que é habitual que os pais se presenten ali na universidade para pedir explicacións de como se dan as clases. Di este catedrático tamén que isto é algo que incomoda e moito a maioría dos profesores, Rocío. Home, é normal, é normal porque os rapaces xa se están na universidade teñen 18 anos, entón isto tamén nos abre un debate a preguntarnos, son os pais os que sobreprotexen os fillos incluso sendo universitarios? Bueno, pois hoxe fomos a preguntar aos universitarios galegos e que nos din, pois non creen que sexa así, É verdade que os universitarios pensan que seus pais sí que lles custa un pouco cando os rapaces dan ese paso do instituto á universidade, pero no que os apoian, no que os intentan axudar en aconsellalos, pois como actuar, por exemplo, pero que nada de ir onde os profesores a darlle ningún tipo de reclamación. Algún sí que di que en algunha ocasión puntual si viu a algún profesor ir aí a pedirlle contas, a algún pai pedirlle contas aos profesores, pero que, bueno, que dar un empurrón aí, dar un empurrón pequeno. Moi illado.
Existe sobreprotección dos pais aos fillos universitarios? Isto publicou nun catedrático da Universidade de Granada. O vicedecanato de prácticas non entende a pais. Todo alumno matriculado de prácticas é maior de idade. Vos sentidesvos identificadas? Isto pasa aquí? Eu non. No. Tampouco. Non. Credes que hai unha sobreprotección dos pais? Eu creo que a esta idade xa non. No, aquí pues venimos a madurar un pouco. Bueno, no meu caso, os meus pais son moi respetuosos nese sentido, teñen o seu espazo e danme a min tamén a miña liberdade. No meu caso tampouco, eu son responsable das miñas notas e dos meus estudos. Como son os pais? Son moi pesados? Non che di, dame o teléfono do decano que vou chamar que non me gustou esta nota. Iso ata aí non chega. No. Vale. Pero sí que entendo que igual en algúns casos os pais poden estar aí encima dos fillos pois por intentando, eu que sei, que sexan bons alumnos ou que teñan boas notas. Eu creo que pode haber moitos casos que os pais pois estén como moi enriba dos fillos, pero tamén que os fillos como que pidan moita axuda aos pais. Interésase moito por nós, obviamente, pero no meu caso non é tanto como no instituto. Agora teño un pouco máis de liberdade e un pouco máis de autonomía, entón non están tan encima de min. O sea, o meu profesor de instituto tamén daba clase na universidade e sí que contou que había pais que iban ás tidorías porque pois o seu fillo pois non estaba contento ou tiña malas notas. Nós ser o primeiro ano ainda estamos comezando a vida así independiente, entón pois si hai que pedir axuda. Os meus pais pregúntame a mí, toda a información que eu lle dou, eles fíanse de mí e xa está, nunca veñen á universidade para nada, a verdad? Os pais ao final na universidade pois están máis desentendidos dos seus fillos, eu creo que entenden que o que faz na universidade sabe porque ti queres. Confían en que fago o que debo facer, están aí se teño algunha dúbida, pero ao final son os meus problemas. Meus pais me preguntan, queren saber sempre o que fago e o que dixo de facer, pero nunca se meterían en venir aquí a queixarse, nin moito menos. Eu creo que xa somos todos maiores de idade, que temos polo menos que aprender a xestionar os nosos problemas, non? Sí que é verdade que hai veces que os pais se meten un pouco demasiado. Vale. E creo que temos, pois, ao final, unha certa madurez. Vale. E que necesitaríamos ser un pouco conscientes dos nosos actos, pero sí que pasa.